sempre andaba a soar co seu ratón Pompón, ao que quere moito. Pompón é un ratón que Antón encontrou un día no seu zapato. Desde entón son moi bons amigos. Os peleciños son unhos seres máxicos que só os rapaces poden ver. Góstalles rir, brincar, xogar cos nenos. Antón e Pompón e as cores. Os peleciños, amigos de Antón, cansos de ser blancos, queren mudar de cor. Comer un tomate o primer pelete, só pulle ben e puxose vermello. Outro comeu un limón enteiro, non lle soubo tanto e puxose amarelo. Comeu un amorodo enriba do limón e puxose laranxa, fixo dilusión. Dos peletiños comeron verdura e puxeronse verdes, non da factura. Pintouse outro peleño comeu berenxena e puxose morado, dos pés as orellas. Un non atopaba a cor que quería, subiu ao ceo e vernixe finxiu. Pintouse de azul cunha violeta, mas non lle gusta, di que non lle presta. Comeu logo un plátano, pero para mudar de cor, e puxose verde, aínda foi peor. E logo, cando quixo volver a ser como antes, bebeu un pouco leite e branquexou ao instante. Outro, por facer unha cousa distinta, probou a beber un tarro de tinta. E agora todos, cada un coa súa cor, xogan felices con Antón e Pompón. Amarelo, azul, laranxa, verde, branco, violeta, anil e negro. فالتقى بأسد ضخم. كان الأسد يريد أكله، فقال الفأر: من فضلك يا أسد لا تأكلني، قد تحتاجني يوما. فأجابه الأسد: كيف تريدني أن أحتاجك وأنت صغير هكذا؟ أشفق الأسد من صغر الفأر فأطلق سراحه. وفي يوم من الأيام سمع الفأر زفيرا شديدا، كان ذلك صوت السيد الأسد. عندما وصل الفأر إلى المكان وجد الأسد سجين شبكة كبيرة، فقال الفأر: أنا سأنقذك. قال الأسد: أنت صغير جدا والمجهود كبير. فبدأ الفأر في قدم حبل الشبكة واستطاع الأسد أن ينجو بنفسه. ومنذ ذلك اليوم أصبح الاثنان صديقان إلى الأبد. Sagutxo batek bere zulotik irten eta lehoi izugarri batekin topo egin zuen. Lehoiak sagua jan egin nahi zuen. Mesedez, lehoia, ez nazazu jan. Egunen batean, agian, nire beharra izango duzu eta. Eta lehoia erantzun zion: nik zure beharra, txikia zara. Sagua hain txikia zen, lehoiak errukitu egiten eta joaten utzi zion. Handik egun batzuetara saguak horro ikaragarriak entzun zituen lehoia zen. Hurbildu eta han zegoen lehoia sarean harrapatuta. Neu kaskatua zaitut, esan zion sagua. Zu? Txikiegia zara horretarako. Saguak karraz pizkanaka sarearen soka eten zuen eta lehoia salbatu dituzten. Harrezkero beti oso lagun onak izan ziren.